O fundador do Grupo Frinsa segue a contribuir á investigación contra o cancro. A súa colaboración con diversas entidades e o patrocinio dun premio oncolóxico súmase agora a doazón de 30.000 euros que ven de realizar a Oncomet. O Grupo de Oncoloxía Médica Translacional de Investigación Sanitaria de Santiago distribuirá estes recursos entre os proxectos que desenvolve para identificar marcadores tumorais que melloren o curso clínico dos pacientes. Esta doazón nace con vocación de continuidade. Así o manifestou o propio Ramiro Carregal na súa visita ás instalacións do Oncomet, acompañado pola xerente do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, Eloína Núñez, e o xefe de Oncoloxía e director do grupo, Rafael López. Este último quixo agradecer a xenerosidade e implicación do empresario con esta doazón, que permite reforzar a investigación oncolóxica como factor esencial para frear a progresión da enfermidade e mellorar a calidade de vida dos pacientes. Compre lembrar que hai 2 anos, Ramiro Carregal foi un dos principais colaboradores da campaña de micromecenado desenvolvida por Oncomet para o estudo de biopsia líquida, que tan bons resultados está a dar entre a comunidade médica.